Ola, moi bons días a todas e a todos, moitas grazas por estar aí. Xa antes de nada digo que esta rolda ten que rematar ás 12:25 como moi tarde, polo tanto, se houbera preguntas que quedaran sin contestar, as contestaremos con posterioridade. Probablemente a partir da 1:30, telefónicamente chamaremos a cada un dos que quedaran sin contestar para darles a contestación. Dos temas que vou a comentar no día de hoxe, primeiro fan referencia ao balance da semana e ao seguimento deste proceso de desescalada que, como xa era previsible, e eu mesmo dixera, é moito máis complexo que o proceso de escalada. É un espacio novo no que dependemos en gran medida da responsabilidade individual e colectiva de cada un de nós, e non hai capacidade por parte das autoridades para estar controlando o que fai ou o que deixa facer de cada un. Por lo tanto, a responsabilidade ten que ser de cada un de nós. Se non é así, é imposible que isto funcione razonablemente ben. Tamén é verdad que hai algúns conveciños nosos que seguramente, despois de tanto tempo pechados no seu domicilio, sinten a necesidade de estar cos amigos, de socializar, de disfrutar das terrazas o fin de semana pasado e o próximo fin de semana, e deben ser conscientes de que a situación non está superada e de que unha recaída sería infinitamente peor. Estamos salindo a duras penas e con inmensos sacrificios dunha etapa durísima, e cando apenas empezamos a salir, se hoxe se tuvera que producir un novo peche de actividades, un novo peche nos domicilios, unha volta atrás, os resultados serían moitísimo máis terribles que os que foron na primeira etapa. Por lo tanto, insisto, responsabilidade a todos. Por lo demais, na Xunta de Goberno desta semana, no Pleno, aprobamos determinadas medidas económicas, non son todas as que quixéramos tomar, pero si nos permite ampliar a dotación económica para os servicios sociales, nos permite contrastar que o Concello, de momento, goza dun bo estado de saúde, e estamos á espera de que o Goberno nos permita dispoñer dos recursos que nos quedan do superávit do ano pasado, que, de momento, están bloqueados á espera de que salga un decreto do Goberno Central que nos permita dispoñer desos recursos que son absolutamente necesarios sempre en unha situación como esta, absolutamente imprescindibles. O dixen no Pleno e o reitero hoxe o agradecimento a todas as forzas políticas pola súa colaboración en sacar estes temas adiante. Tamén foi unha semana na que houve polémica co tema das terrazas producido o fin de semana pasado e que garda relación co que estaba comentando ao principio. Parece ser que teremos bo tempo sábado e domingo, e o que non queremos é que se volvan a repetir os mesmos problemas coas terrazas. En ese sentido, para evitar dúbidas interpretativas, sale hoxe, acabo de asignalo, unha instrucción que desenvolve o decreto asignado a semana pasada, clarificando aqueles temas que por parte das asociacións de hostelería se nos foron plantexando como dúbidas interpretativas ou interpretacións, en algúns casos, bastante collidos polos pelos. Hai temas que probablemente o propio sentido común nos debera indicar que non é moi sensato. Se estamos insistindo nas distancias de seguridade, é obvio que, tal como se reflectían algunhas fotografías, nunha mesa de 4 personas non pode haber 9, porque non hai distancia nin de seguridade, nin siquiera hai distancia. Por lo tanto, ainda que parecera unha obviedade, e ainda que o decreto do Ministerio de Sanidade permite hasta 10 personas en unha mesa ou grupo de mesas, está claro que a interpretación sensata é que nunha mesa de 4 solamente pode haber 4 personas, e para que poida haber 10, teñen que estar xuntas 3 mesas de 4, ou alo menos 2 de 4 e unha de 2 personas, de tal maneira que se poida guardar unha certa distancia de seguridade. En segundo lugar, hai outro tema que
lle demos voltas porque é complicado, co tamaño das beirarrúas de Santiago, intentar concitar todas as necesidades e intereses, pero é evidente que se hai unha distancia de seguridade de 2 metros entre mesa e mesa, tamén ten que haber unha distancia para que os peóns poidan circular pola beirarrúa. Por lo tanto, se establece que o espacio libre de beirarrúa non pode ser inferior en ningún caso a 2 metros, para que as persoas poidan circular con unha certa seguridade. Tamén se montou unha polémica que sucede coas terrazas que están en un espacio privado ou interior. Bueno, as terrazas, para estar abertas, teñen que estar ao aire libre, independientemente de que a titularidade dese espacio sea pública ou privada. Teñen que estar ao aire libre. E a segunda condición que se lle require ás terrazas é que teñen que ter un acceso directo á vía pública. Por tanto, para abrir unha terraza en un espacio público xa está claro, pero se é privado, a terraza ten que estar ao aire libre, ten que ter un acceso directo desde a vía pública e, desde logo, que debe cumplir coas mesmas distancias de seguridade que se establecen nos outros casos. En todo caso, cando lean esta nota, esta instrucción, pois eu creo que moitas das dúbidas quedarán resoltas por si mesmo. E o que non está resolto por si mesmo, estará resolto polo sentido común, que é o que hai que aplicar, sabendo algo que é moi importante. O interés primordial que temos que protexer é a saúde e a vida das persoas. A protección da saúde e da vida das persoas debe prevalecer por enriba de calquer outro interés, sexa este da naturaleza que sexa e por moi justificado que nos poida parecer que está. Tamén este fin de semana imos ampliar ese espacio peonil na zona sur do ensanche da ciudad. Bueno, esperemos que funcione tan ben como na zona norte do ensanche e, se todo funciona ben, pois se irá consolidando e incluso non descartamos que se poidan facer outras experiencias, xa sexa no propio ensanche ou xa sexa en outras partes da ciudad. Tamén quero falar de outros dous temas que fan referencia á circulación e transportes e o uso da vía pública como estacionamento. En canto a circulación, os datos que temos desta semana, que a través do Centro de Emerxencias e Coordinación Operativa, que se reúne todos os días ás 9 da mañán, evaluamos os datos das 24 horas anteriores. O dato que temos en materia de uso de transporte público entre luns e xoves é moi coherente. Ningún día baixamos do 12% e ningún día chegamos ao 13%. É dicir, estuvemos movéndonos en un 12,4, 12,5, 12,3 ao longo destos 5 días. Por lo tanto, quere decir que estamos entre 3.300 e 3.400 e pico. Nunca baixamos de 3.300, nunca chegamos a 3.500 viaxeiros día. Os datos que tiñamos de antes desta crise eran 27.500 diarios. Por lo tanto, estamos en un nivel de demanda moi baixo con relación á oferta. Por lo tanto, imos a manter a oferta que se ven facendo esta semana, que equivale prácticamente ao 60% da oferta ordinaria. É evidente que hai unha sobreoferta a día de hoxe con relación á demanda real no transporte público. Se un vaya crecendo a demanda, pois iremos recuperando a normalidade da oferta tamén. Tamén analizamos a evolución do tráfico privado. O tráfico privado, que aproximadamente en un día normal en Santiago circulaban 176.000 vehículos, está entre 80 e 88.000. Para ser exactos, entre 77.000 e entre 88.000. É dicir, estamos bordeando no entorno do 50%. Un día que foi o luns subimos unhas décimas por enriba, o martes, mércores e xoves
un puntiño por abaixo. Por lo tanto, hai unha recuperación máis rápida do transporte privado que do transporte público. E isto como afecta ao estacionamento? Bueno, tamén facemos un seguimento de como funciona o estacionamento nas áreas de estacionamento controlado e regulado. Comprobamos que ao longo desta semana o nivel de ocupación promedio concerta unha variación significativa entre mañán e tarde, esencialmente oscilou entre o 60 e o 80%. Que quere dicir que hai un nivel de ocupación promedio entre o 60 e o 80? Bueno, ahora está sendo operativa, pero de momento funciona cunha fase informativa e, polo tanto, estamos avaliando que a semana que ven siga funcionando hasta novo aviso en esta etapa informativa. É dicir, a necesidade de rotación, me explico, está directamente vinculada á demanda de plazas de estacionamento. Cando a demanda de plazas de estacionamento supera o 100% ou se chega ao 100%, é necesario forzar a rotación. Cando estamos en un umbral máis baixo, como de momento este caso, sobre todo polas tardes, pola mañán, estás empezando a complicar, temos de momento máis marxe. Por lo tanto, en principio, a semana que ven, o funcionamento da hora seguiría sendo informativo. Con todo, para que non existan malos entendidos, non contemplamos que esta fase informativa se poida prolongar máis aló desta semana próxima e incluso temos algunha dúbida de como funcionará ao longo da semana próxima se prosigue esta recuperación porcentual tan importante do volume de tráfico privado. Ben, casi pola miña parte, me quedan aproximadamente uns 10 minutos para responder, non, 10 non, que va, me quedan 8 minutos para responder as preguntas e intentarei contestar o que poida responder en 8 minutos e o que quede pendiente para despois. Pregunta para o ACOPE se vai reforzar a vigilancia policial esta fin de semana e Manuel Pardo se vai facer algunha campaña de concienciación para que a xente empregue a beirarrúa dereita. Bien, imos a sacar un bando mañán. Bueno, pregunto a Iria que está aí enfrente, sacámoslo. Sí, diría que sí. É que é a que o está escribindo. Entón, ten unha información máis inmediata da que podo ter eu. Temos previsto sacar mañán un bando insistindo en estes aspectos. É moi importante, pola seguridade dos peóns, que circulemos na medida posible todos pola man dereita, pola beira rúa dereita. E de que iso implique dar unha pequena voltiña, desde o punto de vista da seguridade, é moi importante porque evita interferencias entre peóns e non peóns. A vigilancia policial se vai a manter, pero volvo a repetir, todos nós temos que ser responsables dos nosos actos e colectivamente dos demais. A hostelería, que somos moi conscientes, estamos moi concienciados sobre as súas dificultades e a nosa intención é axudarles en todo o que poidamos, tamén ten que estar consciente que, ao igual que o propietario dun comercio, repito, o propietario dun comercio é o responsable da organización do seu comercio e do cumprimento da normativa de seguridade, o responsable do establecimento de hostelería, especificamente da terraza, tamén é responsable do cumprimento da normativa na súa terraza e de chamarlle a atención aos seus clientes. E se lle desobedecen, por suposto, requerir as forzas de seguridade para que o vayan a auxiliar, que o farán e que recibirán instruccións de auxiliar. O que non se pode facer é mirar para outro lado e dicir a miña obligación é servir e cobrar e é a obligación de outros ocuparse de que no meu establecimento se cumpla a normativa. Non. O propietario dun establecimento, o xestor dese establecimento é responsable do funcionamento dese establecimento. E iso é aplicable exactamente igual a un comercio de roupa, a unha tenda de alimentación e tamén a unha terraza e a un establecimento de hostelería. Cales son os
motivos ou episodios violentos que levaron a que a policía local vai a ter pistolas de descargas eléctricas? É preventivo. Vamos a ver, a policía local, como todas as forzas e corpos de seguridade, ten un equipamento axeitado para unha realidade determinada, que é, pois, suxetar, agarrar manualmente a unha persona, no caso de que haya que contela, ten unha defensa de goma, no caso de que sea necesario utilizar ese instrumento para poñer fin a unha situación de agresividade por parte de algunha persona ou en defensa propia, e ten unha arma reglamentaria para casos de extrema necesidade. Pero, claro, isto non cubre a situación que temos en este momento. Co coronavirus plantexa un escenario diferente, é dicir, reducir manualmente a unha persona entraña un risco para a saúde, tanto desa persona que se pode ver reducida como dos propios axentes. Utilizar a defensa pode non ser o mecanismo axeitado nin proporcional, e desde logo utilizar un arma de fogo de ninguna maneira. Por lo tanto, é necesario buscar para situacións extraordinarias un mecanismo excepcional, que son estas pistolas Taser, das que se compraron 2 unidades, por lo tanto, non vai a ser de funcionamento ordinario nin habitual, sino simplemente están para casos especiales que poidan darse. Isto é como un día que tuvemos que comprar un rifle para, por fugas de animales que había no mercado de gandos e polas manadas de xabarís, porque ao mellor, en un momento determinado, era necesario actuar e unha pistola non era un elemento operativo e unha porra ou unha defensa, pois tampouco. Por tanto, houve que comprar un rifle. Que cantas veces se utilizou? Ninguna, que eu saiba. Eso, por lo tanto, non quere decir que ese equipamento se vaya a utilizar. Quere decir que se mantén en reserva, é o xefe de servicio o que ten que autorizar a súa utilización. Se hai 2 unidades e temos 120 axentes, quer dizer que os axentes non van a patrullar con esas 2 unidades e, por lo tanto, se en un momento determinado hai unha situación que require o seu uso, pois, lóxicamente, para eso está. Pero é preventiva. Ramón do Tacero, que opinión lle merecen as declaracións do ministro de Comercio que sinalou que o turismo é precario, estacional e con baixo valor engadido? Pois, se ele opina eso, o que ten que intervir é para melloralo. É dicir, o turismo representa un 9% aproximadamente do Produto Interior Bruto de España. Equilibra a balanza de pagos de España e xenera polo menos 2 millóns de empregos en España. Por lo tanto, un respeto. No caso de Santiago, o turismo representa prácticamente o 20% do Produto Interior Bruto da ciudad e temos miles de empleos. Parte da problemática social que hoxe temos está derivada do peche dos establecimentos turísticos. Por lo tanto, eu me imagino que se o que di o señor ministro é un diagnóstico, pois o que ten que facer é traballar para corrixir esas dificultades e garantir que no turismo haya máis emprego de calidade, máis estabilidade no emprego e máis desestacionalización, que é a vía na que temos que traballar todos. É unha decisión tomada xa para a celebración das festas é unha decisión para as festas do Apóstolo, dado que non celebrar o destino do que estaba previsto. Básicamente o destino da ascensión vai ser a festa da primavera, que se non hai cambios se celebrará entre o día 25 e 28 de xuño. Estamos falando coas asociacións de comerciantes porque este é un traballo que queremos facer en colaboración con elas. Irá vinculado a unha campaña de promoción do comercio que baixo o lema "É un merco aquí", empezará a semana que ven. Por tanto, presentaremos na próxima semana esa campaña de apoio ao pequeno comercio, que será unha campaña que se desenvolverá esencialmente desde o día 25 de maio ata o día 28 de xuño. E que se van a incluir toda unha serie de actividades. Bueno, iremoslo presentando na semana próxima, pero o destino
do que non se gasta en un lado, se vai a gastar para esa festa da primavera. Con relación ás festas do Apóstolo, falarei no seu momento, pero consideraría un enorme disgusto que non se poideran celebrar, e solamente contemplo que non se poideran celebrar si temos un rebrote e, polo tanto, temos que volver atrás no escenario. Pero iso sería un desastre sanitario e un desastre económico. Se hai algo máis, o contestarei posteriormente. Pido disculpas, pero teño que estar en 15 minutos a 1 kilómetro de aquí e o tempo que calculo que me vai levar chegar. Moitas gracias, máis nada. Moi bons días a todos.